Neste vídeo imos a resolver os exames de xuño e setembro de 2005. No primeiro, pois temos que identificar unhas fórmulas, estruturas X e Z, decir cales son os seus componentes, o tipo de enlace e cal é algunha das funcións desas estruturas nas células. Entón, buscamos os debuxos, que son estes, X, Y e Z. Bueno, primeiro, son tres tipos de biomoléculas orgánicas. Neste caso, é moi fácil de identificar. Sempre que vexades figuras como pentágonos ou hexágonos, son azúcares. Entón, aquí vamos ter pois un azúcar formado por 1, 2 e 3 monosacáridos. Por lo tanto, sería un oligosacárido. Bueno, pero pon nas esquinas como puntos suspensivos. Por lo tanto, diríamos que é un glúcido e que pode ser pois, un fragmento dun polisacárido. E cal é o enlace característico desta molécula? Pois o enlace o glucosídico, como vedes aí. Neste caso, non vos lo pide, pero o estar empezando para baixo o oxígeno sería un enlace alfa 1,4. Os compostos que están aquí tampouco vos lo pide, pero son glicosas, e son fáciles de recoñecer. O que sí decir algunha función que teñen os azúcares, pois reserva enerxética, por exemplo. Vale? A seguinte molécula, aí. Bueno, pois aquí fixadevos que tendes en gris marcados os enlaces. Bueno, aquí penso que todos saberedes identificar que sería un péptido. Sería un conxunto de aminoácidos unidos por enlaces peptídicos. Fixadevos este o radical, aquí o radical é un hidróxeno tamén, volve a haber outro radical. Lembrade que os enlaces peptídicos unen aminoácidos e caracterizábanse por alternancia. Entón, vedes que os sustituintes se van alternando. O nitróxeno ten aquí o hidróxeno para baixo, o oxígeno para arriba e no seguinte ao revés. E cal é a misión das proteínas? Pois dade algún exemplo, funcións estruturais, funcións defensivas, funcións catalizadoras. Pensade que os anticorpos son proteínas, as enzimas son proteínas, as proteínas que levan cousas como a hemoglobina, transportadoras, pois con que derades algún exemplo era suficiente. E despois tendes este outro composto. Se tendes un azúcar, tendes unha proteína, que vos queda das biomoléculas orgánicas? Eran glúcidos, lípidos, proteínas e ácidos nucleicos. Por lo tanto, quedan os lípidos e os ácidos nucleicos. Pois descartade. Este é un ácido nucleico? Non. Entón, vai ser un lípido. Ahora vos fixades e temos o fósforo. Por lo tanto, vai ser un fosfoglicérido, un fosfolípido. Aquí tendes a glicerina, 2 ácidos grasos, H3PO4 é unha molécula orgánica. Cal é a función máis importante dos fosfolípidos? Pois estrutural. Función estrutural forman a bicapa das membranas. E o enlace característico? O enlace éster. Xa temos respostada ou contestada a primeira cuestión. Vamos aí co bloque 1 que tiñamos. Define telómero, centrómero, cromatida, cariotipo e cromosomas homólogos. Todo ten que ver co ADN e cos cromosomas. O telómero era dentro do cromosoma unha parte do cromosoma, o extremo curvo dos brazos. O centrómero era a constricción primaria que dividía o cromosoma en brazos. Da igual que sea un cromosoma de unha cromatida ou de dúas cromátidas. Teñen centrómero, que é a constricción principal que o divide en brazos. Cromátida é a mitad de un cromosoma duplicado ou un único cromosoma. As cromátidas son os cromosomas, só que os podemos ter con unha cromatida ou con dúas cromátidas. Cariotipo. Cariotipo é o conxunto de características que teñen os cromosomas. Entón, en función do cariotipo, das súas características ou particularidades, vamos a organizalos e formar un mapa cromosómico, ideograma ou cariograma. Entón, o cariotipo son as características. Cromosomas homólogos son os cromosomas que teñen a mesma forma, o mesmo tamaño, pero teñen diferente orixen. Un ven de orixen paterno e outro de orixen materno. Por lo tanto, o ADN que está dentro non é o mesmo. A seguinte. Unha vez que o sistema inmunitario dunha persoa recoñece por primeira vez un antíxeno, que tipo de resposta se produce? En un segundo contacto co antíxeno, explica cada un delas. Bueno, isto é moi fácil. É a resposta primaria e secundaria. A primeira vez que o noso organismo está en contacto con unha sustancia externa, con un antíxeno, a produción de anticorpos é moito máis lenta. Entón, durante un tempo podemos padecer síntomas e padecer enfermidade. Pero cando se produce un segundo contacto co antíxeno, digamos que os nosos linfocitos B, decimos que unha característica do sistema inmunitario é a memoria. Recoñecen o antíxeno e a produción de anticorpos é
moito máis rápida e en moita maior cantidade. Un pouco esta é a base das vacinas. Cando nos pon unha vacina, o que fan é introducirnos un antíxeno atenuado precisamente porque saben que nunha primeira resposta a produción de anticorpos é lenta, pero na segunda quedamos inmunizados e a produción sería maior e o noso corpo estaría preparado para defendernos. Enumera e resume en 4 puntos os principios da teoría celular moderna. Con que tipo de microscopio se pode observar unha célula vegetal, unha célula animal, unha bacteria, a grana dun cloroplasto, unha mitocondria, un virus ou os ribosomas? Bueno, empezamos. A teoría celular. A teoría celular, cas miñas palabras, para que lembredes, o que nos decía era que toda célula é un ser vivo, que toda célula ven de outra célula, que todos os organismos estaban formados por células, e que había algo que se transmitía dunha célula a outra. Vamos a por isto de un xeito máis completo. Se toda célula é un ser vivo, polo tanto, vai cumplir 3 funcións. A nutrición, a relación e a reproducción. Vale? Entonces, iso quere decir que a unidade fisiolóxica funciona. Se por outro lado decíamos que todos os organismos están formados por células, a célula é a unidade morfolóxica dos seres vivos. Se decimos que toda célula ven de outra, é a unidade de orixe. E se decimos, ademais, que nas células hai algo que se transmite ás células fillas, pois é a unidade xenética. Este postulado da teoría celular foi enunciado por Slater e Swan. E lembrarvos que Santiago Ramón y Cajal, un médico español, o que fixo que os seus investigacións ca neurona axudar a universalizar a teoría celular, os enunciados da teoría celular. Con que tipo de microscopio podemos ver unha célula vegetal? Pois con calquera. Vémola mellor se un microscopio electrónico, pero con un microscopio óptico tamén a podemos ver. É unha célula animal igual, é unha bacteria tamén, porque é unha célula. Entón é bastante grande. O mesmo nos vai a suceder cunha mitocondria, que é do tamaño máis ou menos dunha bacteria. Pero se queremos ver a grana dun cloroplasto, precisamos dun microscopio electrónico, senón o óptico non ten alcance suficiente para entrar dentro do orgánulo. O mesmo sucede cun virus, que é moito máis pequeno, e o mesmo sucede cos ribosomas, que son orgánulos tamén moi pequenos. 1.4. Fai un esquema da molécula de ADN segundo o modelo de Watson e Crick, indicando cada un dos seus componentes. Bueno, pois o primeiro é que se vades a debuxar, pois así, 2 filamentos, como se unha escaleira doblados, tendes que ter claro unhas cuantas cousas. Son 2 cadeas de nucleótidos que son complementarias, quere decir que non son iguais, e que ademais son antiparalelas, polo tanto, nunha é moi importante que poñades 5', 3', e na que está enfrente ao revés, 3', 5'. Vos lembro, que significaba 5'? Era cando a cadea de nucleótidos comezaba co fósforo no carbono 5 do azúcar, e 3', cando remataba co OH, deste caso, da desoxirribosa libre, vale? Entón, unha cadea está ao dereito, 5', 3', e outra está boca abaixo para que as bases nitroxenadas queden enfrentadas no interior do ADN. E se unen sempre adenina-timina, 2 pontes de hidróxeno, citosina-guanina, 3. Complementarias, xa dixemos, antiparalelas, destróxiras, helicoidal, enrollas en forma de hélice, seguindo o sentido das agullas do reloj. É plectonímico, porque é moi estable ese enrollamento. Xa está. Os principios básicos da doble hélice de Watson e Crick. Como se atopa codificada a información xenética? Onde está o código no ADN? Pois o código son as bases, porque hai unha parte que se repite sempre. Se eu teño 100 nucleótidos, vou ter 100 desoxirribosas, 100 H3PO4 e 100 bases. Pero hai unha parte fixa que non cambia, que son os fosfatos e a desoxirribosa. O que varía son as bases. Esa é a clave. Según as bases nitroxenadas que teñamos, iso que vai a codificar a información. Vai a ser que cando se transcriba obteñamos ARNs diferentes e, polo tanto, despois apliquemos o código xenético e aminoácidos ou proteínas iguais ou distintas. Na secuencia de bases é onde está codificada a información. E despois nos preguntaba que son os fragmentos de Okazaki e a que proceso biolóxico os asociábamos e que enzimas intervenían na súa formación. Bueno, os fragmentos de Okazaki estudiades isto na replicación. A replicación do ADN era cando se abría a molécula de ADN. Como se abría?
precisábamos topoisomerasas que desenroscaran o ADN, helicasas que romperan os pontes de hidróxeno e despois, unha vez aberto, primasas que fabricaban o ARN cebador, ADN polimerasa 3, que son as que realmente replican porque van colocando nucleótidos complementarios, pero a hebra guía se formaba así todo seguido, hacia a horquilla de replicación. E a hebra retardada era dende a horquilla de replicación alonxándose. E se formaba en fragmentos de aproximadamente 1000 nucleótidos, que son os fragmentos de Okazaki, que unha vez que remataba a síntesis das dúas hebras, o que facíamos é que a ADN polimerasa 1 rellenaba huecos entre estes fragmentos do Okazaki, eliminaba os cebadores e despois a ADN ligasa unía as dúas cadeas de ADN replicado. E o máis importante da replicación é saber que é semiconservativa, que hai unha cadena antigua do ADN que sirve de molde e unha nova que se forma copiando dese molde. Xa rematamos de explicar os enzimas e isto. Logo tendes un exemplo pois de un problema. Entón, neste problema he intentado facer vos escribindo porque a min falado é máis complicado. Pero é sobre flores, e vos fala. A cor das flores de planta don Diego de noite é un caso de herdanza intermedia. Sabedes que a herdanza intermedia é herdanza autosómica. Entón, hai que pôr a grande, a pequena, o que sea. Pero non é herencia dominante, sino que é intermedia. Quere decir que no heterocigoto se vai a manifestar un fenotipo mezcla dos homocigotos. Si cruzamos dúas razas puras, unha de flores blancas e outra de flores vermellas, pois tú escribes eso, que porías? Pois a grande, a prima, a prima. As cruzas, a grande, a prima sería o heterocigoto, pois sería rosa, porque unha era rosa e outra blanca. Indica o xenotipo e fenotipo da F1, pois o heterocigoto, a grande a prima, que foi o que eu empreguei de nomenclatura, e o fenotipo rosa. O xenotipo da F2, o que tedes que cruzar dous heterocigotos, a grande a prima con a grande a prima. Entón, o que vades a obter vai ser un pouco de todo. Vais obter un cuarto a grande, que sería a rosa, 2 cuartos a rosa, o heterocigoto, e un cuarto a prima, que sería a blanca. Bueno, pois aí tendes que facer os cruces, é bastante sinxelo de facer os problemas. No seguinte nos dice, no proceso de secreción das proteínas, que orgánulos citoplasmáticos interveñen? En cal deles se inicia a síntesis de proteínas? E despois vos pregunta que un lisosoma indicar a función. Bueno, o primeiro, proceso de secreción. Todo o que significa proteínas de secreción ou lípidos de secreción quere decir que van a sair fora da célula. Estas proteínas van a estar sintetizadas no retículo endoplasmático rugoso, nos ribosomas do retículo. Aí se vai a formar a proteína que vai a pasar ao aparello de Golgi e despois por exocitosis sale ao exterior. Entón, que orgánulos interveñen? Ribosomas do retículo endoplasmático rugoso e despois aparello de Golgi para que poda salir ao exterior. En cales se inicia a síntesis de proteínas? Nos ribosomas. Que é un lisosoma? Unha vacuola digestiva. É unha vacuola que só hai nas células animais, que conteñe enzimas moi fortes como a fosfatasa ácida que se actúan contra un residuo celular o destruyen ou contra unha sustancia que ven do exterior. Os lisosomas, cando destruyen algo residuo da célula, eso chamase autofagia. E se algo que ven do exterior, heterofagia. Rematamos con isto, xuño 2005. Vou aproveitar e vou a explicarvos tamén as solucións de setembro do 2005. Vale? Temos aquí que comeza facéndonos ou mandándonos debuxar un cloroplasto. Nos dice, fai un esquema dun cloroplasto visto en microscopio electrónico e ponlle nomes, é dicir, tes que pôr as partes do cloroplasto, que sería dúas membranas, membrana externa, membrana interna, que é a membrana tilacoidal, que lle facedes unhos repliegues, como dous tilacoides se poden unir por unhas columnas formadas por sacos, que é a grana, o interior do cloroplasto, que é o estroma, ali situades unha molécula de ADN, os seus propios ribosomas, sinalade tamén entre as dúas membranas o espacio intermembranoso. Xa temos dibuixado o cloroplasto. Agora, ecuación global da fotosíntesis, que fácil. Vamos a pensar, se non vos acordades, calera, pensade o que precisan as plantas para vivir. CO2, máis auga, máis enerxía luminosa,
máis sales minerais. E con iso que fan? Pois fabrican o alimento a materia orgánica e liberan oxígeno. Entón, a ecuación é CO2 máis auga, máis enerxía da luz, máis sales minerais, flecha, podes por riba da flecha pigmentos, e a dereita pondes materia orgánica, que é o alimento da planta, máis oxígeno. Onde se atopan os pigmentos e cal é a súa función? Os pigmentos fotosintéticos están agrupados nos fotosistemas, na membrana interna do cloroplasta, na membrana tilacoidal. Vos repaso, un fotosistema era un conxunto de pigmentos que captaban a luz e permitían o fluxo de electróns. De feito, había o PS2, fotosistema 2 e o PS1. O fotosistema estaba formado por complexos antena e unha molécula de clorofila. Bueno, aquí vos decía que onde estaban, na membrana tilacoidal. Cal é a función? Captar a luz e permitir o fluxo de electrones. Na fase luminosa da fotosíntesis, que produtos se obteñen? 3. ATP, oxígeno e NADPH. Cales se empregan no ciclo de Calvin e para que? Emprégase o ATP e o NADPH. Por que? Porque no ciclo de Calvin precisamos enerxía e poder reductor para poder romper un composto de 6 carbonos en 2 de 3, que é o que pasaba pois, no estroma do ciclo de Calvin. 5 diferencias entre ADN e ARN. Empezade por a composición. O ADN leva desoxirribosa e o ARN leva ribosa, unha diferencia. O ADN leva timina e o ARN non. O ARN leva uracilo e o ADN non, xa temos 3. O ADN son 2 cadeas, o ARN é solo unha. O ADN solo hai un tipo, o ARN temos 3 tipos, que serían ribosómico, mensaxeiro e transferente, xa estaría. Pero, ademais, cales son as funcións do ADN? Pois replicación e transcripción. O ARN, a traducción ou síntesis de proteínas. Onde se localizan? O ADN está no núcleo, fundamentalmente. Pode ter tamén orgánulos como mitocondrias e cloroplastos. O ARN sintetízase no núcleo, pero sale ao citoplasma. Ahora vos dice, ademais do núcleo, en que outro lugar da célula hai ADN, xa o dixen, cloroplastos e mitocondrias. Identifica as fases da mitose en que se encontran as células de cada unha das micrografías da folla xunta e ordeas en orden. Bueno, vamos a mirar e despois vos plantexa unha cuestión. Vamos a mirar primeiro o debuxo que temos aquí. Bueno, este era un pouco difícil porque é máis difícil de ver unha micrografía que un debuxo. Entón, aquí, fixadevos, xa nos dice na letra do examen que era a mitose, pero se non, podíamos tamén darnos conta porque o número 3 ten unha célula e o número 5 ten 2. Entón, se as temos que ordenar, poríamos o primeiro o 3, non? O segundo, pois empezaríamos o sea, 3 sería a primeira cousa, a segunda sería 2, que sería a profase, no caso do 4 sería a metafase, e iría en terceiro lugar, 3, 2, 4, despois a anafase, que sería o número 1, e por último a telofase, que sería o número 5. Entón, a orden correcta sería 3, 2, 4, 1 e 5. E xa dixemos que sería pois, a profase, a 3 e a 2, a 4 a metafase, a 1 a anafase e a 5 a telofase. Xa temos contestado as fases e ordenadas, pero ahora nos dice que se o número haploide da cebola é 24, cantos cromosomas ten unha célula do tallo da cebola? A ver, a cebolla che dice o número haploide da cebola 24, é un gameto. Entón, as células do tallo son diploides. Polo tanto, ten que ter o doble, serían 48. E o grande polen da mesma planta, isto a vos agora non vos entra. O grande polen é o gametofito, e o gametofito tamén é haploide, pero fai anos, cando era este examen no 2005, si entraban este tipo de cousas. Pero bueno, que sería tamén haploide, serían 24. 3. Indica a naturaleza química a función e onde se atopan en maior abundancia as seguintes moléculas. Isto sí é moi fácil e tendes que saber contestalo. Celulosa. Que é a celulosa? Un azúcar, un polisacárido estrutural. Onde está? Nas paredes celulares das plantas. Fosfolípidos. A ver, xa non lo di o nome, que é un lípido. Onde se atopa? Na bicapa das membranas. Insulina é unha hormona proteica. Polo tanto, é unha proteína. E cal é a súa función? Pois a fabrica o páncreas e sale o sangue para controlar os niveles de glicosa. Queratina tamén é unha proteína
que as vimos na estrutura das proteínas cando puñamos exemplos de estrutura secundaria. A queratina é unha proteína propia, ten función estrutural, propia do pelo, das uñas. Proxesterona é unha hormona, pero non é proteica. As hormonas sexuais derivan do colesterol. Polo tanto, a proxesterona, unha hormona sexual, é un lípido, deriva do colesterol. Sinala responsable dos caracteres sexuais, pois, por exemplo, do embarazo, a produción de progesterona máis alta da muller. Sinala as diferencias entre os seguintes termos, anfótero e anfipático. A ver, anfótero, cuidado que se parecen as palabras, e cando unha molécula pode comportarse como ácido ou como base, ou estudiamos o carácter anfótero dos aminoácidos. Anfipático, cando ten unha parte que pode estar en contacto ca auga e outra parte que non, representábamos cunha línea e un círculo, os ácidos grasos, por exemplo, todos os lípidos formados por ácidos grasos. Centrómero e centrosoma, isto parecese un pouco, verdad? Pero non teñen nada que ver. O centrómero é a constricción primaria do cromosoma, é o que o divide as cromátidas en brazos. Sen embargo, o centrosoma é o conxunto de centriolos, pertence ao citoesqueleto da célula. O centrosoma está formado por o diplosoma, un par de centriolos, áster e a centrosfera. Traducción e transcripción. Traducción, síntesis de proteínas. Transcripción, síntesis de ARN a partir do ADN. Tendes ahora aquí un exemplo de un problema de hemofilia e vos dice que é recesivo localizado no cromosoma X, e, polo tanto, herencia ligada ao sexo. Unha parella formada por un home non hemofílico sería XY, e unha muller normal cuyo padre foi hemofílico sería portadora XXH pequena, e ten varios fillos e fillas. Representa os xenotipos dos avós, dos pais. É posible que algunha das fillas da parella sufra hemofilia. Bueno, o que vou a facer é que vou a resolver eu este problema, o escribo e o subo ao noso canal de YouTube de Ciencia Activa, pero na parte onde pon explicacións de xenética da profe. Así podedes ver xunto a outros problemas que xa teño subido a resolución. Porque senón así, falado, sendo fácil o problema, é máis difícil de explicar. Intentade facelo solos, pero senón, mirades despois o vídeo. Un 5. Indica brevemente que tipo de molécula, que función biolóxica ten o colesterol. A ver, que é o colesterol? É un lípido, pero un lípido non saponificable. Entón, pertence aos esteroides. E a función biolóxica que ten o colesterol non é malo. É malo cando tes acumulado nas arterias, pero o colesterol é necesario. Forma todas as membranas plasmáticas das células animales. É precursor de hormonas sexuales, vitaminas, ácidos biliares, polo tanto é importante no noso organismo. Que relación ten ca arteriosclerose? Bueno, porque o colesterol no sangue se vai a mover unido a proteínas. Entón, se nós temos mal os xenes para formar esas proteínas ou estamos aportando demasiado colesterol na dieta, pode ser que se acumule nas arterias, entón obstruye a circulación. Eso é arteriosclerosis, cando hai placas de colesterol acumuladas nas arterias. Pero a veces está asociado a unha dieta inadecuada, pero moitas veces está asociado aos nosos xenes. Se nos xenes non temos a información correcta para fabricar as proteínas que levan o colesterol ás células ou que o retiran ao fígado, pois hai esa descompensación e acumúlase nas arterias. Con isto rematamos a solución destes dous exámenes. Vale? Seguimos outro día con outro ano.